de Ecocanle, unha venta que asomarse para coñecer as problemáticas medioambientais do país que non saen nos medios convencionais. Os abusos das grandes empresas, coa conivencia das administracións, a costa do noso territorio e da nosa saúde. Pero, sobre todo, queremos darlle voz a tantas loitas silenciadas de veciñas e veciños, de ecologistas, para defender o que nos pertence a todas e do que só sacan proveito uns poucos. Traballamos na producción, no guión e na edición deste programa número 0, Cristóbal López, Monse Valencia, Alberto Rivero, Xaquín Pastoriza e Alba Pazos, unha servidora. Este é o menú que vos traemos. Arboricidio en Vigo. Sen piedade, o Concello está a cortar polo pé ducias de árbores na cidade. Non saben os beneficios das zonas verdes ou tolearon. Falaremos con amigos da terra e con outros colectivos dos pasos que están dando para frear esta desfeita. Verteduras con sulfuros en Barilongo. En Santa Comba denuncian que as augas residuais da mina espallanas por toda a contorna até a confluencia do río Xallas. Teñen permiso. Que supón isto para o territorio e para as veciñas? Informe cinexético. Esta será unha sección fixa en todos os programas de Ecocanle. Hoxe Alberto Rivero vai nos falar da liberdade de movementos que si teñen os cazadores malia restriccións, liberdade que moitos empregan para matar lobos e osos impunemente. Ruído, po e gretas. As canteiras de granito de Budiño traen riqueza por Riño, pero tamén moitos prexuizos para as veciñas e os veciños. Faise cargo a empresa destes danos. Fondos Next Generation. A onde van parar os fondos europeos de recuperación pola crise do COVID? Os máis perxudicados que están a sufrir as consecuencias? Non. Van para as mesmas grandes empresas e sectores industriais que levaron a grave crise climática, social, económica e sanitaria que padecemos actualmente. Imos consentilo. Encoro contaminado, turismo incerto. As cianobacterias das conchas provocadas polos residuos da gandería intensiva non só deixan danos ambientais no xurés, tamén económicos. Como afectan o turismo e o desenvolvemento sostible? Falaremos con Marta Delgado, dinamizadora rural.